fases como goberno, de xuntarse con eles e falar con eles. Uns incompetentes. Nós non podemos estar máis tempo así. E non vamos a consentir que solamente queren levar dinheiro para Romanía e non manter os postos de traballo de Tennessee. Os do Grove e os de Mos. Corremos o risco esta comarca, non solamente o Grove, de quedar deserta de postos de traballo.